Punto quinto, moción de varias entidades relativa a modificación do proxecto de construción de senda peonil Os Caneiros. Ben, aquí se presentou un escrito por parte de distintas sociedades, fundamentalmente de tipo de defensa ecolóxica e, bueno, son varios, e en nombre deles presentou don Fernando Ricardo Bandí Monteiro, que quere intervir, ten 5 minutos para intervir. 5 minutos. Sí. Pero que leo, perdón, leo a... Vale. O pasado día 28 de decembro o Concello de Betanzos anunciou a apertura do proceso de licitación para a construción dunha senda dende a Pontevella aos Caneiros con actuacións nos termos municipais de Betanzos e Coirós na beira esquerda do río Mandeo, afectando o espazo natural protegido C Betanzos Mandeo, a zona servidume do dominio público, a área de distribución potencial da escrimenta das Canaveiras e a un hábitat prioritario, todo elo dentro da Reserva de Biosfera das Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo. No ano 2010, o Plan Mandeo da Deputación da Coruña presentou un proxecto similar que foi paralizado. No 2014, o Concello de Betanzos presentou un novo proxecto elaborado por Egiseiser S.A., que recibiu o título Proxecto de Construcción de Senda Fluvial e Adecuación de la Zona dos Caneiros. Este novo proxecto baseábase no anterior, pero presentaba dous cambios sustanciais. A instalación dun saneamento do que aproximadamente 245 metros pasan pola zona de servidume do dominio público e un cambio de trazado no Carrizal de San Xiao, que significa o recheo de hábitat prioritario por un tramo de aproximadamente 700 metros de longitude. Tal como alegamos ante diversos organismos públicos mediante o correspondente escrito con data 18 de xaneiro de 2015, este novo proxecto volve a caer en actuacións que consideramos lesivas para o espazo natural protegido C Betanzos Mandeo, para a escrimenta das Canaveiras Iberoccidental e para un hábitat prioritario, vulnerando en varios aspectos a legislación vixente. Non hai evidencias de que en este proxecto se teña realizada unha avaliación correcta do impacto ambiental, tal como establece o artigo 45.4 da Lei 42/2007 del Patrimonio Natural e da Biodiversidade e os artigos 7 e 45 da Lei 21/2013 de Evaluación Ambiental, segundo nos informou o Defensor del Pueblo. Igualmente carecería, segundo esta institución, de informe previo e favorable da Dirección Xeral de Conservación da Natureza respecto aos impactos da construción e uso da senda na escrimenta das Canaveiras, segundo establece o Decreto 75/2013, polo que se aproba o Plan de Recuperación da Subespecie lusitânica da escrimenta das Canaveiras en Galicia. No seu día, a Dirección Xeral de Conservación da Natureza, a requerimento da Deputación da Coruña, respondeu sorprendentemente que non se vía afectada polo proxecto ninguna zona húmida identificada, cando ríos e marismas son por definición zonas húmidas, deixándolle así clara o Defensor del Pueblo a carencia dunha avaliación correcta dos impactos. A decisión da Secretaría Xeral de Calidade e Avaliación Ambiental en 2014 de non precisarse a avaliación ambiental baseábase no erro de que non hai cambios significativos con respecto ao proxecto do Plan Mandeo, proxecto que tamén carecía de avaliación ambiental, male que no novo proxecto aparece a construción de aproximadamente 245 metros de alcantarilla por rede natura, nunha zona proclive ás inundacións e a destrucción de aproximadamente 2.100 metros cuadrados dun hábitat prioritario. Tampouco tiña en consideración que ese recheo, máis os aproximadamente 120 metros de pasarela pilotada polo Carrizal, xa estaban afectados polo Plan de Conservación da Escrimenta das Canaveiras, promulgado no 2013 pola Xunta de Galicia e xa que logo aprobado con posterioridade a presentación do proxecto do Plan Mandeo. Finalmente, o Defensor del Pueblo informounos con data 13/14/2016 que o Concello de Betanzos fixo caso omiso ás súas suxestións para que solicitara ditos informes complementarios sobre o impacto da construción e uso da senda, poñendo sin dúbida o interés en garantir a conservación do noso patrimonio natural. Asemade, carecemos de noticias posteriores de que os teña solicitado, dada a falta de transparencia no proxecto dende a nosa perspectiva. Queremos a continuación explicar os aspectos que consideramos máis lesivos para o noso patrimonio natural e paisaxístico e apuntar as alternativas existentes. A pavimentación con xabre da zona servidume do río nun tramo de aproximadamente 420 metros e a instalación por debaixo dela de estruturas de saneamento de aproximadamente 245 metros de longitude significa o deterioro da estrutura da ribeira, a alteración da drenaxe natural pola superficie e polo subsolo, o risco de fugas de fecais, o deterioro previsible da senda por ser unha zona proclive ás inundacións e a destrucción da metade do hábitat terrestre da beira esquerda do espazo natural. Obriga tamén a instalar un par de pontellas nos tramos máis anchos de 2 regatos, con obra excesiva evitable. A todo elo haberá que sumar o impacto que trae o seu uso continuado na vida silvestre do espazo natural, que utiliza a beira do río como zona de cría, alimentación e descanso. Esta destrucción do hábitat non xustificada, carente dun interese público ineludible, pois existe a alternativa de afastar o seu trazado do río, vulnera as directivas a hábitats e aves e a súa transposición á legislación estatal, normas que deron lugar á declaración de
espazo natural protegido a Rede Natura en base a criterios científicos relativos ao hábitat presente nesta zona e as necesidades da fauna que usa. A Directiva Marco da Auga establece un marco de protección, entre outras masas de auga, das augas de transición, categoría na que entra o río Mandeo. Esta directiva foi transposta mediante a modificación da Lei de Augas para obrigar a previr o deterioro, protexer e mellorar o estado dos ecosistemas acuáticos, pero tamén a dos ecosistemas terrestres e humidais directamente dependentes destes ecosistemas acuáticos. Artigo 92.a no texto consolidado, categoría na que entran as beiras dos ríos. No anexo cuarto do Plan Hidrolóxico Galicia Costa está incluída a CEP Betanzos Mandeo dentro dos espazos naturais protegidos dependentes do medio hídrico, polo que esta canalización e senda vulnerarían tamén esta directiva. A instalación da estrutura de saneamento pola zona de servidume para canalizar as fecais do edificio da Rua da Cañota que verte legalmente ao río tamén está afectada polo artigo 44.6 da Lei de Costas, que impide a instalación destes colectores a menos de 20 metros da zona de servidume. Esta instalación non pode acollerse ás excepcións previstas nese artigo por non tratarse a senda dun paseo marítimo ou vial urbano. O que prevé construir o proxecto é unha senda nun entorno de hortas e xa que logo non pode considerarse que forme parte do avance natural do casco urbano, en forma de rúa, paseo marítimo, etc. Non podemos deixar de indicar que existen as alternativas tanto de usar o saneamento xa existente na rúa mediante a instalación dun bombeo nese edificio como de levar esta instalación de saneamento afastado ao río por parcelas actualmente en desuso. Tamén queremos alentar o impacto paisaxístico de levar a senda mediante un trazado lineal xusto pola beira do río, deteriorando a vegetación natural. Este trazado lineal afectará negativamente a fauna que cría, se alimenta e descansa na beira do río, porque se verá espantada por paseantes deportistas, cativos e cans. Os expertos en infraestructuras para visitantes de espazos naturais tamén desaconsellan os trazados lineais, por carecer de amenidade e ser menos satisfactorios para os usuarios. A construción dunha pasarela pilotada aproximadamente 120 metros de longitude polo Carrizal de San Xiao, habendo a alternativa de pasar o trazado polas lindes das fincas, vulneraría o decreto 75/2013 de 10 de maio polo que se aproba o plan de recuperación da subespecie lusitánica da escribenta das canaveiras en Galicia. Na zonificación que establece dito decreto clasifícase este espazo dentro da área de distribución potencial. Para este paxariño gravemente ameazado, as beiras dos carrizais son especialmente importantes como lugares de nidificación, tal como pode lerse na página 16 do informe científico El Escribano Palustre en España, da Sociedade Española de Ornitoloxía, e xa que logo son especialmente sensibles ao tránsito de persoas e animais domésticos polas beiras do carrizal na época de nidificación. Lembremos que solamente existen en España entre 65 e 71 parellas deste paxariño. En todo o mundo solamente está presente en España e en Portugal, polo que temos unha especial responsabilidade na súa conservación. Se os argumentos ecolóxicos e legais non parecen suficientes, tamén hai que considerar que esta pasarela pilotada, oculta polas canaveiras, por ir a moi baixa altura, carecerá de vista, sufrirá falta de estabilidade, será sombriza, húmida e esvaradía, con conseguinte risco para os viandantes, e padecerá no futuro un deterioro acelerado que incrementará os custes de mantemento. O recheo dunha zona clasificada oficialmente no SITEB, Sistema de Información Territorial da Biodiversidade da Xunta de Galicia, como hábitat prioritario 91 e 0, nun treito de aproximadamente 700 metros pola beira do Carrizal de San Xiao, é innecesario para haber unha vista paralela ao trazado proxectado. Significaría a destrucción dunha superficie humidal estimada en 2.100 metros cuadrados, vulnerando así o decreto citado anteriormente e a Directiva Hábitats. Parte deste trazado teríase que realizar no Concello de Coirós, fora das competencias do Concello de Betanzos. Este recheo tería un impacto paisaxístico negativo moi grande nunha zona actualmente fermosa e pola que pasean o fan deporte numerosos veciños. Non existen motivos de seguridade vial para a súa construción, pois este tramo apenas ten tráfico e non ten constancia de queixa algunha ao respecto. De feito, nunca se precisou instalar ningunha limitación de velocidade nin bandas rugosas. Tampouco pode utilizarse o argumento de necesidade de dotar dun elemento de continuidade á senda, pois aparte de non haber problemas actualmente para que a xente saiba dirixirse aos caneiros, bastaría coa colocación dun panel informativo para solucionalo. A escollera prevista nas proximidades do lugar de Orregueiro significaría artificializar aproximadamente 27 metros de río coa conseguinte afección ecolóxica e paisaxística, nun tramo da marxe esquerda do río sen impactos antrópicos notables. Consideramos esta obra totalmente innecesaria porque existen dúas alternativas. Por unha banda, reparar os elementos de madeira instalados no seu día que, pasado o tempo, teñen podrecido. Por outra, recuperar o trazado do camiño original que vai polo monte. Tendo en conta que existen alternativas xa que logo, carecendo a obra prevista dun interese público ineludible, vulneraría as directivas de hábitats, aves e marco de auga, pola súa afección ao espazo natural protegido e ao río. Pero, sobre todo, esta obra sitúase no Concello de Coirós, polo que non se axusta a dereito que realiza o Concello de Betanzos. Adicionalmente, o alcalde de Coirós tenos comunicado telefónicamente o pasado día 21 que non autorizará dita obra. Por último, queremos comentar que este proxecto non se ten sometido a exposición e participación públicas, vulnerando así os dereitos dos cidadáns en materia de medio ambiente recollidos no convenio de Aarhus asinado polo Estado español. Por todo ante dito, queremos persuadirlles a vostedes de que existe unha magnífica oportunidade de transformar positivamente este tramo do río mediante a súa rexeneración ecolóxica e paisaxística, respetando e poñendo en valor os seus elementos etnográficos, facilitando a convivencia
e a integración dos cidadáns co medio ambiente. Desta maneira, os veciños poderán gozar deste espazo natural, aumentará o atractivo turístico da vila e cumpriremos coa parte que nos toca na conservación da nosa biodiversidade. Como vemos que desafortunadamente esta oportunidade é desaproveitada polo proxecto actual, pregámoslle que teñan visión de futuro e buscan antepoñer os intereses de todos os cidadáns votando favorablemente os seguintes acordos. Punto 1. Proceder a paralizar a implantación do presente proxecto de senda fluvial para modificar nos seguintes termos. Eliminar calquera referencia a obras no Concello de Coirós, por non ter o Concello de Betanzos competencia nese termo municipal. Eliminar o recheo de 700 metros lineais no Carrizal de San Xiao e utilizar a pista asfaltada xa existente como trazado neste tramo, respetando así o hábitat prioritario na 21 e 0 e a área de distribución potencial da escriventa das Canaveiras. Eliminar o tramo de 120 metros de pasarela pilotada polo Carrizal de San Xiao, levando o trazado por terra firme fora do Carrizal, polos mesmos motivos que anteriormente indicados. Optar por unha solución alternativa que evita a instalación de canalizacións de saneamento a menos de 20 metros das zonas de servidume do dominio público, para respetar a lei de costas. Deseñar un trazado da senda entre o Paseo da Tolerancia e a Fuente dos Ángeles zigzagueante, de baixo impacto no patrimonio natural e etnográfico, e cunha mínima ocupación da zona de servidume do dominio público. Punto 2. Crear unha comisión paritaria entre os grupos municipais para analizar e debater o informe das entidades conservacionistas e culturais titulado Alternativa Ecolóxica Ruta dos Caneiros proxectada polo Concello de Betanzos 2015, co objetivo de incorporar no proxecto os aspectos que se consideran oportunos a maiores dos referidos no punto 1. Punto 3. Que unha vez finalizadas as modificacións na redacción do proxecto se someta este á exposición pública por un período de 2 meses, procedendo a recoller as apreciacións dos cidadáns para sopesalas na comisión paritaria, respetando así o establecido no convenio de Aarhus. Punto 4. Que se soliciten os correspondentes estudos de avaliación ambiental e informe favorable de impacto na escriventa das Canaveiras para o novo proxecto, abranguendo ambos documentos as fases tanto de construción como de uso futuro da senda. Punto 5. Instar aos gobernos da Deputación Provincial da Coruña e do Concello de Betanzos a modificar urxentemente o convenio de colaboración para o financiamento das obras do proxecto de construción de senda fluvial e adecuación da zona dos Caneiros, coa finalidade de dispor de tempo suficiente para relaborar e executar o proxecto, de xeito que se compatibilice a construción da senda coa conservación e valorización do noso patrimonio natural, paisaxístico e cultural, segundo exposto anteriormente. Gracias. Bueno, foron algo máis de 5 minutos, pero teño que reconocer o seu esforzo para tratar de acabar o antes posible. Portavoz de Betanzos en Común. Grazas, señor alcalde. Bueno, este é un tema que levamos arrastrando desde hai casi 10 anos. De principio había o tema de si se facía, si non se facía, agora o debate é xa facéndoa, como a facemos, non? O primeiro trazado xa contemplaba que iba todo á beira do río, que entendíamos tamén, nós entendemos que era unha barbaridade, se modificou, unha parte importante del pasou a outras sendas que están actualmente xa abertas, digamos. Diferenciaríamos tres partes no que no traxecto deste paseo. Unha sería o que vai dende a Tolerancia ata a Fonte dos Ángeles, outra sería da Fonte dos Ángeles ata San Xiao e outra sería a partir do que é a entrada no Monte dos Caneiros, digamos. Primeiro, poñer por descontado de agradecer ás asociacións o interés que puxeron e o traballo que puxeron no informe feito. Evidentemente, valorámoslo moi positivamente e entendemos que é unha aportación vital para este tipo de proxectos, non? Tanto por parte dos técnicos, lóxicamente, municipais no seu momento, como agora por técnicos que achegaron estas asociacións. E entrando no tema, a parte primeira que se plantexa que é o que é da Tolerancia ata a Fonte dos Ángeles, concordamos plenamente co tema da canalización. Esa canalización nos parece unha barbaridade, evidentemente, que vai apegada ao río. Sabemos, e por lógica, esa canalización debía ser feita con un bombeo hacia a Praza dos Ángeles e non unha canalización hacia a parte abaixo do río. Todos sabemos como funcionou a nivel de urbanismo Betanzos durante algúns anos, sabemos dos problemáticas que hai nesa edificación e sabemos por que isto se acaba vertendo ao río dunha forma que, bueno, evidentemente non é lóxica. Si fóramos ao legal, evidentemente, habría que obligar estes veciños a que se costearan ese bombeo, porque é un problema do edificio e que despois eles aplicaran a nivel legal as denuncias que tuveran que facer por non telo feito os promotores ou o constructor do edificio. Entendemos que, dende Betanzos en Común, entendemos que isto non é a parte máis práctica, porque
a lógica é que isto se alargaría en pleitos por parte dos veciños durante moitos anos e ao final poderíamos causarlle un problema aos veciños que para nós é a parte primordial, máis alá de quen fixo ese edificio, que somos coñecedores máis ou menos todos de onde ven, pero non aceptamos e entendemos que ten toda a razón o feito de que esa canalización teña que ser feita por outra zona que non sexa a beira do río. A parte esa toda de atrás deses edificios dos Ángeles e da Cañota, por lógica para nós debería, no plan xeral, e claro que entra isto, porque ao final todo engloba, debía ser unha zona de humidais, debía ser unha zona de xardín en todo caso, é inundable, como tal non debería de poderse construir. Entendemos e esperemos que isto non sea especulativo o que se poida facer aquí e a senda transcurra, ou a canalización esta neste caso, transcurra por donde interesa e non por donde debe. Esa canalización non a vemos acorde a lógica e concordamos plenamente con eso. No do trazado, xa o temos comentado, e o comentei cando falamos co representante das asociacións, podemos entender que sí, que paisaxísticamente é mellor, pero bueno, non entramos xa no trazado de zigzag ou en liña recta, e entendemos que calquera das dúas opcións é boa ou axeitada para a nosa forma de velo, unha pode ser mellor que a outra, pero iso é interpretable, entre comillas, interpretable, non? Despois está o tema da pasarela que enlaza, o sea, a parte que vai dende a Fonte dos Ángeles ata ao propio camiño de Sanxao. Nesa pasarela sí que temos dúbidas. Non estamos contra o que aquí se expón, pero tampouco vemos que sexa tan problemático o tema da pasarela. Se falan de inconvenientes que ten, evidentemente, toda cousa que se fai requiere un mantemento, e entendemos que obriga do propio Concello que os mantementos en Betanzos a veces non se fan como se deben, a veces non, sempre, habitualmente, non se fan como se deben, e iso é, ao final, contraproducente para o Concello e para as instalacións e para todas as cousas que temos, e iso se ve nos paseos que hai no propio dentro da propia localidade. Podemos entender por que se di, pero non vemos que iso sexa un problema, o feito do mantemento ou incluso o feito de que transite xente e poida tirar cousas. Temos aí os caneiros, como tal, como festa, que sí que causan un impacto ecolóxico brutal e entonces teríamos que plantexarnos seriamente, e creo que non está de encima da mesa o feito de que se quiten os caneiros como festa, digamos, non? Esa é a parte que ao mellor podemos ter, non diferencias, pero sí que non a vemos tan clara como se nos mostra. Sí que concordamos plenamente no que o camiño de Sanxao xa o hai, non fai falta nin rechear nin nada, a pesar de que nesas fincas xa son recheos todas, porque ilegalmente se foron facendo e ali están, non? Ao final non é un terreo que este virxen, por decirlo así, que xa foi recheado por propietarios dali durante moitos anos. Pero sí que concordamos lóxicamente con que xa hai un camiño, ese camiño non está transitado por coches, si se quere facer unha marcación para que se vexa onde vai a senda ou para ter unha referencia de que iso é unha senda, non o vemos mal no sitio que xa está feito, e concordamos evidentemente por lógica de que a parte que lle corresponde ao Concello de Coirós, pois sí, evidentemente non é o Concello de Betanzos quen a decilo, pero sí que creemos que debería de falarse, evidentemente, co Concello de Coirós para poder facer eso, o sea, facer a parte do camiño acorde aos criterios que se están comunicando aquí, que somos coñecedores do camiño antigo, agora mesmo acabo, somos coñecedores do camiño antigo, e sí que consideramos que é unha opción non só válida, sino incluso máis bonita que a que hai actualmente, a pesar de estar vallada e todo eso, non? Bueno, non me vou estender moito máis na primeira intervención, nada máis por lado. Todo nacionalista. Gracias, señor alcalde. En primeiro lugar, obviamente, agradecerlle ao señor Bandín a exposición que dan de facer diante deste pleno e agradecerlle ás 10 entidades propoñentes o traballo que realizaron con este tema en concreto, e agradecer tamén a toda a xente que se mobilizou e apoiou as actividades que organizaron estas entidades sobre este tema do paseo. O BNG vai a votar a favor desta moción nos termos en que se presenta, xa o deixamos públicamente, non é ninguna sorpresa, e porque é en esencia unha postura que vimos defendendo, que trouxemos a este pleno con outras palabras, con menos detalle nos acordos, é certo,
quen sabe do tema se ve que sabe, nós non, pero que, xa digo, é un tema que trouxemos alá por xuño a este pleno, pois nunha redacción si queren máis desafortunada. E a primeira reflexión é canto tempo teríamos aforrado se a altura de xuño se houber feito o que estes días se fixo, non? Nós consideramos que non era preciso chegar a este punto, entendemos pois, o último recurso prácticamente ter que presentar un recurso e non lles vou negar que estamos contentos no Bloque Nacionalista Galego con que paralizaran o proxecto tal como está planteado. Nós seguimos entendendo que sería nefasto sobre o río, xa nos ilustraron abondo, non vou reiterar argumentos, e nós, pois é unha cuestión que non nos apuntamos agora, que é unha cuestión que sempre dixemos, sempre que este tema vai ao pleno, dixemos que entendíamos que iba a ser prexudicial para o río. En xuño pedíamos reconducilo polas boas e pensamos que teria sido moito mellor para todas as betanceiras, mas estamos neste punto agora e nós creemos que é un bon punto de partida para sentarnos todas, como piden as 10 entidades propoñentes, para sentarse todos os grupos da corporación, para sentarse con estas entidades, con outras que se poidan sumar, coa veciñanza interesada no tema, e como nos propoñen pois, estas 10 asociacións de Betanzos e do resto da comarca, modificar o proxecto, poñernos de acordo, e se hai que facer este camiño, se hai que facer esta senda, que sexa un camiño sostível, que sexa un camiño, unha obra, unha actuación que non dane ao río de maneira irreparável. E aínda que sexa sobre a campa, e cando as cousas se fan ben, no BNG non nos costa recoñecelo, felicitar ao goberno municipal do PSOE por atender a estas entidades, por escoitar a veciñanza e facemos votos porque non quede simplemente nunha paralización temporal, que non se queira seguir co proxecto tal e como está planteado, porque nós entendemos que é unha barbaridade de proxecto, como nos acaban de detallar moi prolixamente. No BNG seguimos crendo que hai necesidades moito máis urxentes para Betanzos que esta senda, e seguimos opinando que unha obra moito máis barata permitiría sentarse coa Deputación e negociar que pois, a cantidade que non se destine a isto, pois, buscar que se investira noutra actuación necesaria para o municipio e pois, está de actualidade o pasatempo. Nos entendemos que hai moito traballiño para facer no pasatempo e que estaría moi ben pois, nunha fase máis, nunha primeira fase dese proxecto que se presentou recentemente. Mais, insisto, se hai que facer este paseo, se vostedes entenden, se están decididos a facer esta senda entre o Peirada das Monxas e máis o Campo dos Caneiros, nós o que pedimos é que, cando menos, para nós hai outras prioridades, pero insisto, se están decididos a facer, polo menos que sexa un camiño que non dane irreparablemente ao río. E nese sentido, pois é o que lles pedimos e é polo que vamos votar favorablemente esta moción. Insisto, parabéns, señor alcalde, señores do goberno e señoras do goberno municipal, por escoitar que sexa a primeira vez de moitas e agradecer novamente, e xa remato, pois, o traballo destas 10 entidades que hoxe traen esta proposta e de todas as persoas que se moveron detrás das iniciativas que organizaron para traer isto aquí. E polo momento máis nada. Portavoz de Betanzos en Común. Betanzos Novo. Vale. Pois, en nome de Betanzos Novo, sí, pois queremos manifestar ante todo o noso recoñecemento e o noso agradecemento ás 10 entidades promotoras desta moción e a Fernando Bandín, que representa aquí, polo bo traballo, polo riguroso traballo realizado en defensa do patrimonio natural e cultural de Betanzos. Xa explicou na moción, se explica perfectamente pois, todos os problemas de impacto ambiental e paisaxístico que presenta este proxecto. Ademais, hai un análise moi riguroso, moi ben feito, polo que tamén felicito a estas entidades, no que se analiza moi polo miúdo, con todo o luxo de detalles, pois eses impactos no medio ambiente, na paisaxe, nos recursos hídricos, na biodiversidade, na flora, na fauna, etc. etc. Non ten sentido que agora eu repita aquí pois, esos argumentos que compartimos en Betanzos Novo punto por punto, 100% co que xa aquí se dixo. Sí que quería sinalar dúas cuestións ao fío deste problemática. Unha é que para entender o alcance do proxecto de construción de senda fluvial debe terse en conta que pois tamén a política de ordenación urbanística
que levou a cabo os sucesivos gobernos municipais, nomeadamente o actual tamén, que ven definido nas normas subsidiarias de planeamento vixentes, nas normas subsidiarias municipais que veñen do ano 97, se non lembro mal. E aí, fundamentalmente, me refiro ao primeiro tramo, o que discurre entre o Paseo da Tolerancia e a Fonte dos Ángeles. Nese primeiro tramo, a grande parte dos terreos son terreos inundables, son hortas, en algúns casos abandonadas, hortas inmediatas a un espazo natural, con diversos recoñecementos internacionais da súa importancia medioambiental, e, sin embargo, foron reclasificadas polo planeamento urbanístico vixente como solo urbano residencial denso. Estes terreos, entre a Rúa da Cañota, ademais, e o río Mandeo, se prevé a apertura dun novo vial paralelo á liña de costa, que pretende ser urbanizar a zona e construir con unha tipoloxía de edificación residencial colectiva de 5 plantas de altura. Aquí, neste contexto, é no que se produce un proxecto de construción dunha nova vía peonil, dotándoa dos servizos urbanísticos de alumiado público e, sobre todo, o máis perigoso, de alcantarillado. Deste modo, este proxecto se realizara tal e como está proxectado, incrementaría sobremaneira a presión urbanística deste espazo rural hoxe inundable e con alto valor ambiental e paisaxístico e, de alguna maneira, estaría colaborando no impulso do proceso urbanizador e edificatorio. Compre, ademais do que se faga con este proxecto, que debe ser corrixido na línea que aquí se propón na moción, no noso entender, compre tamén abordar a modificación puntual do planeamento vixente, sen esperar ao novo plan xeral, para evitar esa transformación urbanística dun espazo inundable e de alto valor natural e paisaxístico. Por outra parte, tamén ao fío do proxecto, hai que dicir que o proxecto tampouco é unha actuación illada que podamos abordar simplemente con abordar a modificación do proxecto. Este proxecto ven impulsado por dúas administracións públicas, pola Deputación Provincial, que financia as obras con 543.000 euros, o 100% da financiación, e polo Concello de Betanzos, que licita as obras e pretende, polo tanto, executar o proxecto. O convenio fixou un prazo de vixencia para executar as obras e xustificalas ante a Deputación, que terminaba o 1 de novembro de 2015. Pero preveía a posibilidade de que o Concello solicitase e a Deputación concedese unha prórroga anualmente para poder executar as obras, poñendo como límite final e definitivo e último o 1 de novembro do 2017 e condicionado en calquera caso a existencia de crédito suficiente nos orzamentos da Deputación Provincial do ano 2017. Así pois, chegado ese día fatídico, o 1 de novembro do 2017, o convenio quedará extinguido e, se non se modifica, pois o Concello de Betanzos perdería definitivamente esa subvención, perdería un investimento de 543.000 euros e podería, ou non, se é o caso, ter que facer fronte ás responsabilidades patrimoniais e ás sancións derivadas do incumprimento dese convenio. Por lo tanto, consideramos, en Betanzos Novo, pois que é necesario modificar o proxecto para conseguir unha senda fluvial compatible coa conservación e posta en valor do patrimonio natural, paisaxístico e cultural do Mandeo e, pola outra parte, modificar o convenio de colaboración entre a Diputación e o Concello para non perder ese investimento de 543.000 euros que podía ser destinado, a parte que sobre do proxecto, pois a outra finalidade que decidira esta corporación. En consecuencia, Betanzos Novo votará sí á moción presentada polas entidades culturais e ecoloxistas. Mais nada. Portavoz popular. Gracias, señor alcalde. Bien, en primer lugar, y como hicieron todos los portavoces, agradecer la intervención por parte del portavoz de la plataforma, Fernando Badín, y agradecer también, evidentemente, toda esta labor detallada que hicieron sobre todo el proyecto de esta senda peatonal
incluso que se ve reflejado no solo en la exposición de motivos que hoy se nos acompaña, sino también en la documentación que nos pasaron enviando a todos los grupos políticos que conformamos esta corporación. Por ello va, en primer lugar, nuestro agradecimiento. En segundo lugar, desde nuestro grupo creemos que lo que sea para mejorar o rectificar en lo que se refiere a los impactos medioambientales, corregir ciertos tramos que impacten, como estaba diciendo, de menor manera ambientalmente, pues evidentemente bienvenido sea, ¿no? Nos gusta también, bueno, nos extraña un poco también la exaltación del portavoz del BNG, con esa alegría de que el gobierno municipal pues decidiera paralizar este proceso, ¿no? Quizás a lo mejor, y conociendo, aparte, como conozco al portavoz nacionalista y sabiendo cómo es, evidentemente, como tiene que ser, exhaustivo en todos los procesos que se llevan a cabo, pues que no se haga la pregunta de si realmente se paraliza porque hay un interés, una preocupación con minimizar el impacto medioambiental, o si evidentemente se paraliza porque el proceso era irregular, ¿no? Y eso habría que también mirar. Habría que saber si había unas licencias previamente por parte del ayuntamiento en el que se iban a licitar. Pues habría que saber si las había o no las había. Habría que saber si previamente había un convenio o un acuerdo con el concello limítrofe afectado por estas obras antes de licitarlo. Habría que saberlo también. Y si evidentemente no es así, pues habría que dar una serie de explicaciones de por qué entonces, sin todos esos permisos, si no los hay, se licita esta obra, ¿no? Esto sería una pregunta también que habría que hacer. Y me extraña que usted no tocara el tema sabiendo y conociendo cómo es usted con estos temas. Por otra parte, y volviendo al inicio de mi intervención, estamos evidentemente a favor de que se hagan las modificaciones que se tengan que hacer. Evidentemente, por mucha voluntad que haya en la decisión que hoy tomemos aquí en este pleno, hay una última voluntad y definitiva, que es por parte de la Administración provincial, en este caso de la Diputación de La Coruña, la Administración que además están gobernando tanto el Partido Socialista como el Bloque Nacionalista. Entonces, bueno, pues esperemos que sí se llegue a un acuerdo en los plazos y en las prórrogas de que había fijados, que se mantenga esa partida económica y que se respeten los plazos que se vayan aquí a decidir llevar a cabo. Es un proceso, como decía un portavoz, ya antiguo. Esto nace ya antes, justo del 2007. Participamos, creo que, por lo menos los grupos políticos que estamos aquí, 3 participamos en este proyecto. Se aceptaron en su momento, como ya dije en alguna intervención cuando se tocó este tema, pues algunas modificaciones con respecto al tema medioambiental, pero repito, la última voluntad, en este caso, podemos tener toda la buena voluntad del mundo, esta corporación, pero la última voluntad, desde luego, la van a tener sus compañeros en la Administración provincial para, bueno, pues saber si finalmente se va a aceptar estas modificaciones y estos acuerdos que aquí hoy se van a aprobar. De momento nada más y muchas gracias. Portavoz socialista. Ben, desde que se presentou este escrito ao Concello a día de hoxe hai un cambio sustancial e que é a paralización cautelar do proceso de contratación da senda. Entendemos que na proposta había cousas positivas e outra que podían ser manifestamente mellorables. En ningún momento por parte deste goberno municipal tivemos a intención de provocar danos ao longo da beira do Mandeo. Todos sabemos o que significa o Mandeo para Betanzos e os betanceiros. Decir que aínda que non constaban no proxecto algunhas das modificacións acordadas, si se podían plasmar na execución da obra cuestións plantexadas ao equipo redactor e non vían ningunha dificultade, así como outras nas que si se vían dificultades para podelas levar a cabo como se plantexaba por os distintos organizacións que no seu momento si tiveron os seus contactos e, entre outras cousas, porque o espacio que estaba incorporado á expropiación non era suficiente para leválas a cabo. Así, desde o goberno, e entendendo que tampouco a senda, e algo que tamén se manifestou por outros grupos, a senda do Mandeo non era unha necesidade vital para Betanzos, aínda que entendíamos que podía ter algunhas cuestións que podían pôr en valor algunhas zonas deste cauce do Mandeo, decideuse por a parte da Xunta Local de Goberno a paralización cautelar da contratación. A partir de agora, ábrese unha nova visión do tema e entendemos que caben dúas posibilidades. Por unha banda, é utilizando parte deste proxecto e acadar, se é posible, aquela solución técnica que non cause o máis mínimo impacto ambiental e aquí ábrese unha expectativa económica do feito de que, se a Diputación
pode e quere seguir financiando este proxecto unha vez correxido e con o tempo que eso vai a implicar no tempo. E a outra proposta, que é buscar unha alternativa totalmente distinta e que sirva para pôr en valor o entorno do paseo próximo ao cauce de Mandeo e aqueles elementos significativos sin afectar as zoas máis sensibles, opción que entendemos pode ser incluso a máis viable. E habería que buscar unhas solucións que tamén entendemos que se poden buscar para algúns problemas como que se fala do saneamento de 2 puntos concretos que hai de vertido ao río e que temos a necesidade vital tamén de buscarlle unha solución para evitar que eso se siga producindo. Chegado a este punto, si entendemos que o proxecto de algún modo non ten viabilidade en un futuro nin próximo nin lonxano e que temos que buscar outra solución, e aquí é onde, atendendo tamén as peticións dos grupos e das organizacións ecoloxistas que plantexan unhas cuestións que realmente non deixan de ter unha gran relevancia e estamos en un lugar moi sensible do Mandeo, por eso, de algún modo, chegamos a este punto de paralizar a contratación e ver cal é a opción máis viable que podemos atopar a partir de agora, porque, ademais, tampouco é unha obra que requira unha urxencia no tempo. Non se trata de que era un pouco a situación que estábamos a vivir nos últimos anos, porque había un enroque entre se a subvención da Diputación remata, se o proxecto está executado, se as modificacións implican retrasos, e enrocaos en ese punto, chegamos a unha situación que non era e que tampouco estábamos plenamente de acordo, pero, era unha situación un pouco diabólica. Como non é algo que nos surxa no tempo, e veremos como se plantexa a cuestión de financiamento, se é que a Diputación pode variar os termos para buscar unha segunda alternativa por parte do Goberno municipal, estamos na mellor disposición e, ademais, por interés tamén do Goberno e de Betanzos en buscar unha alternativa que non xenere o máis mínimo impacto e se hai algunha solución que poida pôr en valor algunhas zonas do cauce do río, buscar cal é esa alternativa. E o que sí, e en canto aos acordos que se plantexan, o grupo de Goberno vai a votalos en contra. E vai a votalos en contra, primeiro, a paralización da obra xa está feita. E, en segundo lugar, si se chega a unha proposta que poida ser consensuada, que poida pasar todos os informes, serán os informes que estableza a legislación vixente neste momento en esta materia, non os que se establezan a través de unha proposta que se faga a través de distintos grupos do sentido que teñan. Entón, creo que o relevante é a paralización da contratación e a paralización da obra, buscar unha alternativa, pode ser unha das dúas que se plantexan, veremos cal, e manifestar o noso voto en contra aos acordos que se plantexan na proposta, non a argumentación en sí, pero sí aos acordos da maneira que están plantexados. Termine, señor portavoz. Sosteneré. Portavoz de Betanzos en Común. Grazas, señor alcalde. Bueno, dado que na primeira parte non puiden comentalo, iba a comentalo tamén, que nos parece interesante e importante. Xa no punto 2 se fala da comisión a crear e aí xa se falaría, evidentemente, para nós é tan prioritario ou máis que algunhas cousas que salen aquí tamén a eliminación dos eucaliptos que hai por ali, pola zona, igual que plumachos e demais especies invasoras, que evidentemente sería unha actuación que habría que facer para poñer acorde ao paseo do Mandeo. Sobre os acordos que falábamos que se toman, como dixen, nós somos favorables a eles, a pesar dos detalles que temos comentado, sí que temos que salientar que, evidentemente, o punto 2 estamos total e absolutamente de acordo a crear a comisión paritaria e que todo este informe que se presentou entre dentro dela, e nos apoiaremos calquera das medidas que se plantexan aquí. Temos a nosa dúbida, como xa lle comentei no seu momento ao portavoz que falou con nós,
igual que lle dixen que era crítico conmigo, iba a ser crítico con el, con afabilidade, non, lóxicamente. No tema ese, da parte que vai dende a Fonte dos Ángeles a Sanxiao e ao Camiño, temos esa dúbida, concordamos evidentemente co global do resto e entendendo que o espírito da moción é que se incorpore este informe, que se dé conta del e apoios polo que se ve vai ter os suficientes para que saia adiante na súa inmensa maioría ou na maioría ou casi na totalidade dos puntos que expoñen os demandantes nesta moción. Nós vamos votala favorablemente porque entendemos que é un paso adiante que se fale nesa comisión tendo en conta todo isto que se expón aquí e valorando como valoramos nós positivamente todos os puntos que eles expuxeron. Despois entraríamos no tema do tempo de exposición pública e todo eso, que non sabemos se é pouco, moito ou é o que é. Eso, evidentemente, tamén se podrá valorar na comisión na que falemos, na que nos xuntemos para mirar este tema. Entendo que tanto o BNG como o PSOE intentarán manter esta subvención, porque perdela sería un absurdo, e neste caso na Diputación, nas más da Diputación está, e estamos. Agardemos por parte do meu grupo de Betanzos en Común que se manteña esa subvención e que se chegue a facer este paseo da forma máis lóxica e práctica para todos, nada máis que decir. Portavoz nacionalista. Señor alcalde, ben, eu, honestamente, a min que estén de acordo coa moción pero voten en contra, a mí me sonou un pouco a despedimento en diferido, mas eu voume quedar co positivo da súa actuación neste tema, que nos últimos días é ese cambio de actitude e ese deixar as descualificacións de quen discrepaba deste proxecto para a hemeroteca do web municipal, e quedou co positivo que é que accederan a paralizar o proxecto diante desa contestación social que ten, non? O señor portavoz do PP, que entendo que teño que lembrarlle un par de detalles, que quen pediu o convenio foi o señor alcalde, que a Diputación que presidía naquela altura o señor Diego Calvo, que o proxecto concreto da obra o aprobou este pleno, co único voto en contra do BNG, quero recordar, vostedes a única pexa que lle puñan ao proxecto naquela altura era que por que tiña que ser unha subvención nominativa, e, polo tanto, quen pode modificar o proxecto é o pleno do Concello. Punto primeiro. Punto segundo. Eu sei, vamos, do que dixo o señor alcalde Coiroso, que lle limpo la prensa e o que respostou as nosas compañeiras nun pleno. E eu entendo, claro, nos puxamos un recurso fundamentado, entre outras cousas, en que o Concello de Betanzos estaba a licitar obra pública no Concello do lado. E o señor alcalde do Concello do lado, de Coirós, do PP, dixo que nada de falar do tema de facer a obra neses términos, así. Polo que eu sei, polo que manifestou aos medios de comunicación. Claro, unha cousa é que tú obres no seu Concello e outra xa que obres sin consultarlle sequera. E eu entendo enfado nese sentido e facendo unha brincadeira co tema que é abondo serio, non? En todo caso, pois iso, eu sí celebro e honestamente de corazón o cambio de actitude do goberno local e a paralización do proxecto, que agardo que sexa definitiva e agardamos as compañeras do BNG que sexa definitiva. E en todo caso, e isto está no registro do Concello, no expediente da obra, o sea que non hai problema ningún en o contar, nós nos diriximos á Deputación para que nos aclarara o procedimento e como había que facer para modificar o proxecto. Chegado o caso, teño aquí a resposta, é dicir, como nos diriximos nós, puido terse dirixido calquera outro grupo da corporación, eso sei que o sabe vostede tamén. Ben, bueno, pois, a atención de don Enrique del Río, contestando ao seu escrito do Grupo Municipal de BNG con data de registro do 13 de xaneiro de 2017, debo aclarar o seguinte. Punto primeiro, é o Concello de Betanzos que impulsa e solicita formalizar o convenio para o proxecto tal, para o proxecto do paseo tal como está feito. É tamén o Concello quen aproba o proxecto da senda fluvial na sesión plenaria celebrada o 26 de agosto do 14. Presentado o proxecto na Diputación logo de aprobarse, os servizos técnicos da Diputación emiten un informe favorable, aquí estou extractando porque son 2 páxinas, non quero aburrir a nadie, e o 3 de decembro do 14, don Diego Calvo, presidente, e don Ramón García, alcalde, asinan o texto do convenio, iniciándose a tramitación da contratación da obra que leva a cabo o Concello de Betanzos. Sobre outras das dúbidas que vostede e outros voceiros manifestaban,
É certo que o Concello puido e pode solicitar o cambio de obxecto do convenio e destinar esa checa provincial a outro proxecto distinto, pero esa petición non se fixo en ningún momento por parte do Concello, e xa que logo, sen que o Concello solicite o cambio de obxecto, non se pode destinar a chega provincial aprobada para ese convenio a ningún outro proxecto. En calquera caso, con data de 19 de xaneiro, registrouse no Concello de Betanzos un escrito do Servizo de Plans, dándolle trámite da audiencia do Concello para que se pronuncie sobre algunhas das cuestións que figuran no escrito que nos fixo chegar o Grupo Municipal do BNG, que non lles vou a ler, non o teño aquí agora, pero que basicamente era unha carátula que presentaba o proxecto que redactaron estas 10 entidades, pedindo, efectivamente, cambiar o proxecto por un menos agresivo. Ao respecto da rehabilitación do Parque do Pasatempo, é necesario que o Concello xestione a colaboración necesaria para financiar a recuperación deste singular patrimonio. Saúdo, señor diputado de Cooperación, Planes Provinciales, Asistencia a Municipios e o lote de cousas máis. Polo tanto, efectivamente se pode, se o Concello, o Pleno do Concello modifica o proxecto, que en esencia é o que nos pide a moción, se pode manter a subvención para facer o que se for vontade política, e vostedes apoiaron o proxecto, a pelota teñen a vostedes e os señores do goberno local no seu tellado, outros seguimos a mesma. Mais nada, moitas grazas, parabenizar o goberno por paralizar o proxecto e parabenizar as entidades e a xente que se moveu por conseguir isto. Portavoz de Betanzos Novo. Sí. Vamos a ver, en primeiro lugar, pois tamén me parece moi ben que o goberno municipal teña chegado á conclusión de que este proxecto pois é inviable. E, polo tanto, entendo que xa non se vai a seguir a continuar, que esa paralización do proxecto vai a ser, entendo, definitiva, se se chegou a esa conclusión. E, polo tanto, eu diría pois, que non perdamos máis o tempo. En fin, empecemos xa a traballar na modificación do convenio e na modificación do proxecto. Desde logo que desde Betanzos Novo pues, queremos instar tanto ao goberno provincial como ao goberno municipal, integrado polos dous partidos que están aquí representados, o Partido Socialista e o BNG, a que se poñan inmediatamente a traballar nesa modificación do convenio de colaboración, a que en todo caso garanta o investimento de 543.000 euros para Betanzos e non se perda, a que se execute un proxecto ou proxecto que se considere máis adecuado na línea de que esta moción presentada polos grupos ecologistas e culturais, atendendo e corrixindo todas as deficiencias que moi ben apuntadas no análise riguroso que teñen feito, e, en fin, ofrecemos a modesta colaboración deste grupo municipal de Betanzos Novo para colaborar no que poidamos e aprobar o proxecto modificado, o convenio modificado, no que atinxe as atribucións deste pleno da corporación. Non podemos facer moito máis, está nas mans do BNG e do PSOE, pois, xa digo, modificar o convenio, requisito sine qua non para poder modificar o proxecto, porque senón non sirve para nada que modifiquemos o proxecto, porque, desde logo, a 1 de novembro de 2017 non se vai a dar rematadas as obras licitadas, modificado o proxecto, tramitado, licitado, adxudicado e executado. É imposible, é inviable. Entón, hai que, obviamente, modificar o convenio. En canto ao escrito que nos acaba de ler parcialmente o representante do BNG, decirlle que nese escrito non se nos comentan algunhas cousas de interese que poderían ternos informado da Diputación, xa que informan tanto, pois, por exemplo, por que se incorporou aos orzamentos do ano 2017 a partida para financiar este proxecto tan denostado, porque se outorgou unha prórroga, podendo non outorgala, dado que o Concello ni siquiera tiña licitado o proxecto. En fin, porque cal é a xustificación para ter aprobado esa prórroga? Si faltaba a avaliación ambiental e faltaba a licenza urbanística municipal do Concello de Coirós. Por certo, o proxecto desde o ano 2014 xa contemplaba as obras no Concello de Coirós, que efectivamente non poden ser contempladas. A Diputación Provincial e o Concello de Betanzos estaban os dous promovendo e financiando unhas obras nun Concello que non estaba no convenio.
un mal que xa viña de antes, non apareceu en dicembro de 2016 nin a xaneiro de 2017. Mais nada. Alcalde. Bien, con respecto a la intervención del portavoz del BNG, parece muy bien, ¿no?, pues que le contestaran a la solicitud de información que usted solicita a la Diputación. Y evidentemente, claro que sé que el Concello de Betanzos, el Pleno del Concello de Betanzos tiene potestad para la modificación de un proyecto. Yo no le hablé de eso en ningún momento. Claro que lo sé. Yo hablaba de la voluntad que tiene que haber ahora en la Administración Provincial, pues para mantener esas partidas económicas, para subvencionar esta senda y evidentemente pues, prorrogar los plazos, es de lo que le hablaba, ¿no? Pero usted no me contestó, o bueno, quiso contestarme a una serie de preguntas que yo dije aquí. Yo evidentemente, ya le digo, reitero, me parece genial esa contestación que le dieron por parte de la Diputación sus compañeros, pero yo dejé unas preguntas en el aire. De hecho, le voy a recordar que creo que no hace mucho usted en algún medio de comunicación hizo alusión al proceso de licitación que se hizo desde el Concello de Betanzos. Quiero recordar que usted dijo que además que era un proceso nulo de pleno derecho, porque no se podía licitar, que tiene usted toda la razón. Me extraña que no lo diga, pero tiene usted toda la razón. Hay una serie de requisitos para que pueda licitarlo. Pues primero tiene que haber una licencia concedida por parte del Concello de Coirós para que puedan obrar ahí, o tiene que haber previamente un acuerdo, un convenio para que se lleve a cabo esta licitación. El Concello de Betanzos no lo sé, lo desconozco, pero creo ver por todo lo que hay que licitó esta obra sin esos permisos. Y a eso es lo que me hacía, a lo que yo hacía referencia en la primera intervención. A eso es lo que hacía referencia, a estas preguntas que dejo en el aire, que evidentemente exigen de una contestación, y por eso decía que me extraña, conociéndolo a usted como es de exhaustivo, como tiene que ser, repito, en este tipo, en los procesos de licitación, que no haga usted mención a nada de esto cuando sí lo hizo en algún medio de comunicación. Yo creo que vale, voluntad hay, pero también les voy a recordar una cosa. Si no escuché mal, aquí el portavoz socialista dijo que iba a votar en contra de los acuerdos. Entonces, o sea, yo en la segunda intervención que les escuché, vuelven a manifestar su alegría, pero es que el portavoz socialista dice que va a votar en contra de los acuerdos. Si llega a ser la postura diferente del Partido Popular, esto queda aquí hoy, ¿eh? Fíjese, esto queda aquí hoy. Y si evidentemente el portavoz del Partido Socialista dice que va a votar en contra de estos acuerdos, hombre, cada uno que lo vea como quiera, pero a nuestro entender entonces paran este proceso porque evidentemente se dan cuenta de que hay una irregularidad en el proceso de licitación de esta obra. Y esa es la causa por la que lo paran. Entonces, a lo mejor hay un desinterés con respecto al impacto medioambiental y a todo lo que viene aquí. Dado que manifiestan que van a votar en contra de los acuerdos, la pregunta no, la afirmación, votan en contra de los acuerdos porque evidentemente no comparten lo que aquí se nos expresa, que puede haber evidentemente discrepancias con todo lo que aquí se manifiesta por parte de esta plataforma, pero también dicen que va a haber una comisión paritaria donde los diferentes grupos, incluidos representantes de las plataformas, oye, pues aportarán, ¿no?, sus modificaciones para que haya un menor impacto medioambiental. Pero es que por donde yo le iba era por otro tema, que evidentemente exige de una explicación también por parte del Gobierno. Porque, le repito, si aquí ahora el Partido Popular llega a tener un posicionamiento contrario a lo que se nos trae aquí, pues hay mucha alegría manifestada, pero aquí se queda. Aquí se queda. Así que entonces yo creo que, y me extrañan ustedes, de verdad, me extraña. Reiterar evidentemente el voto favorable a lo que se nos presenta aquí y evidentemente pues exigir dentro de la medida de lo posible pues una explicación de la realidad de por qué se para este proceso. Portavoz socialista. Vamos a ver, primeiro, a cuestión relativa ao Concello de Coirós era máis facilmente solventable. Deixémonos de darlle relevancia a un Concello limítrofe porque a corrección que había no Concello de Coirós era perfectamente asumida pola obra. Por tanto, non hai ninguna cuestión nin administrativa nin de licencias do tema de Coirós, porque aí precisamente se podía solventar e había plazo para podelo facer. En canto a que votemos ou non votemos en contra, é dicir, este grupo e este goberno fai o que entende que debe de facer.
e ao marxen da opinión de outros grupos e, sobre todo, do Partido Popular. Por tanto, as explicacións temos que dar o que nos entendemos que temos que dar, non o que vostedes nos pidan para que deixalos satisfeitos. Partindo de aí, e o feito de que manifestamos a nosa preocupación e acordo con moitos das cuestións que se plantexan en esta proposta moción, na exposición de motivos, non implica que os acordos esteamos de acordo ou non con eles, e o principal non é que esteamos de acordo, é que paralizamos a obra. Por tanto, eso creo que é o principal acordo, e é o sustancial. A partir de aí, entendemos que calquera outra opción que se leve a cabo, hai legislación suficiente para que sea o que nos marque as directrices a hora de levar a cabo unha proposta e que pase por todos os filtros que teña que pasar en canto a permisos e demais. Nada máis. Aí empeza e acaba. Pero o sustancial é a paralización da obra e iniciar un novo procedimento, ben sexa para cos fundamentos iniciales desta proposta ou cunha variante totalmente distinta. E a partir de aí tamén, evidentemente, algo do que se está a falar por parte de todos os grupos, que é o financiamento da obra, se iso se pode xestionar de outra maneira, porque este proceso e esta contratación evidentemente queda paralizada e a novembro fagamos o que fagamos non hai viabilidade para leválo a cabo. Entón, isto é toda a explicación que temos que dar ao respecto e o sustancial é a paralización da obra e, de algún modo, deixar aparcado este proxecto por todas as razóns que xa se dixeron e que tamén este grupo, ao final, entendemos que non é viable. Nada máis. Ben, creo que debatido o asunto, eu quería facer unhas manifestacións. Primeiro, que respecto todas as manifestacións, suxerencias, escritos, enviados, e agradezco tamén as intervencións dos distintos portavoces, dado que foron unhas intervencións creo que sensatas e acordes co momento. Pero, bueno, quería facer algunhas matizacións. Este proxecto, como aquí manifestou algún portavoz, en licitación, exceptuando a recollida de aguas fecais, é o mesmo que estuvo contratado no 2010 pola Diputación Provincial dentro do Plan Mandeo, contando naquel momento con todos os permisos, e subrayo todos os dos organismos implicados, incluído o Concello de Coirós. O proxecto, a pesar de estar contratado pola Diputación, non se puido levar a cabo, non por problemas de permisos, non, de permisos sectoriales, sino por problemas de disponibilidade de terreos, na zona fundamentalmente de Betanzos. Véndose na obriga a Diputación a rescindir o contrato coa empresa adxudicataria, dado que terminaba o plazo para a xustificación dos fondos europeos que financiaban o proxecto. É dicir, porque aquí se manifestou tamén que a Diputación non puido levar a cabo, non. Eso foi exactamente o motivo. En abril de 2011, o Concello inicia o proceso de ocupación dos terreos, por acordo unánime do Pleno da Corporación, que en aquel momento estaba formado polo Partido Popular, Partido Socialista, BNG e C por B. Digo por unanimidade de toda a Corporación. Seguíndose a partir de aí o proceso hasta a expropiación, que, como moitos coñecen, se terminou hai uns meses. Paralelamente, o Concello revisa o proxecto incorporando unha recollida de fecais nos Ángeles e na Rúa do Pozo. E solicita, de novo, todos os permisos sectoriais para que evalúen esta modificación e a tipoloxía da xenda na zona dos eucaliptos. Todos os organismos otorgan o seu place, facendo indicacións para resolver algunhas situacións como a da zona da Escollera. Iso figura por escrito. E con respecto ás manifestacións do Defensor do Pobo, dicirlles que o Concello de Betanzos se dirixiu de novo á Xunta indicándolle este aspecto e a Xunta se reafirmou que non era necesario proceder á incidencia medioambiental. Vamos a analizar as zonas onde máis se cuestionan, que evidentemente, posiblemente que despois de estudiadas, de vistas e trouxeron consigo esta paralización da licitación, dado que as ofertas das distintas empresas estaban todavía sin proceder á súa apertura. O diseño na zona das hortas temos que adaptarnos a unha expropiación. Hai unha expropiación feita.
pois os terreos, o resto dos terreos son particulares. A tubería de fecales se manifiesta que é obligatorio que ten que discurrir a 20 metros do borde litoral. Bueno, decir que aquí hai discrepancias entre os técnicos. Eu non son técnico, pero hai discrepancias. E lendo o artículo 96 do boletín número 247 do sábado 11 de outubro de 2014 di o seguinte: instalaciones de tratamiento de aguas residuales. Las instalaciones de tratamiento de aguas residuales se emplazan fuera de la ribera del mar y de los primeros 20 metros de la zona de servidumbre de protección. No se autorizará la instalación de colectores paralelos a la costa dentro de la ribera del mar ni de los primeros 20 metros de los terrenos colindantes. Artículo 44.6 de la Ley 22.988 de 28 de julio. Segundo, no se entenderá incluida en los supuestos de prohibición del apartado interior la reparación de colectores existentes, así como su construcción cuando se integren en paseos marítimos u otros viales pavimentados. Isto é o que dice a lei. Aquí hai interpretacións, como creo que manifestaba don Fernando Bandín, creo que interpretacións de distintos técnicos e distintos xuristas, perdón. A parte de solventar os vertidos directos ao río, na zona do entronque ca senda, co camiño asfaltado, a senda paralela a este camiño e a zona de Escollera, a parte de outras xuntanzas, mantúvose unha con algún representante de algunha asociación que discurriu aproximadamente da seguinte maneira. No entronque co camiño asfaltado se desviaría hasta o límite da expropiación que supondría sobre 8 ou 10 metros aproximadamente separándose dos límites do carrizal. A senda paralela ao camiño asfaltado, como aquí se manifestou, pois non tendría moito sentido, no momento da execución non se executaría, dado que é moito máis fácil non executar partidas que aumentar partidas en calquer proxecto. En canto a Escollera, se adoptaría a solución que aconsellaba a Xunta mismo, aconsella, no seu ditamen favorable, como tendría que resolverse ou recomendaría como resolverse esa Escollera. En canto ás prórrogas, dicirlle que, as prórrogas son prácticamente por sistema, é dicir, en calquera obra, cando non se cumplen os plazos, se solicita unha prórroga, é por sistema, pero como usted ben dicía, esta entendo que é a última pola lei de subvencións do Estado. En canto á licitación, non é o mesmo a licitación que a firma do contrato. A licitación é un avance de todo o proceso e o contrato, si evidentemente tendríamos que contar co visto e place do Concello de Coirós, co cual se mantuveron conversas, como non podía ser de outra maneira, anteriores. Pero que eu non vou a cuestionar a decisión técnica, non política, técnica, que no seu momento adoptaron. Dicir que o Concello se aprobou de acordo cos informes técnicos dos redactores e informantes do proxecto, como así figura no expediente. No obstante, á vista das alegacións que presentaron os distintos, decidimos paralizar o proceso de contratación. Nada máis, señor secretario, que someta a votación. Sométese a votación o punto quinto, moción de varias entidades relativa á modificación do proxecto de construción de senda peonil Os Caneiros. Votos a favor? En contra? Queda aprobada a proposta que presentan os distintos grupos, representando o señor Bandín, cos votos a favor do Grupo Popular, Betanzos Novo, Grupo Nacionalista, Betanzos en Común e o voto en contra do Grupo Socialista. Punto siguiente. Sí, por alusións, eu creo que non fixe ninguna alusión. Vai con vostede, señor alcalde, pero teño que pedir a palabra a vostede. Vale. Non, como fun o último a falar, fala de No, que va. Si por esta vez non teño ninguna queixa, como vostede dixo. Matices, se acaso. A ver, era por lo que dicía o señor voceiro Betanzos Novo, a mí me sorprende que unha obra que deseña o PP desde o Concello e o PSOE desde a Diputación, que se dan a voltas, pois que tal e cual, quero dicir que ao final aproban o proxecto, o PSOE e o PP neste pleno, que a teima sexa a remeter contra o BNG, que é o grupo que estivo contra este proxecto desde o minuto cero, e que puxemos un recurso para paralizar a contratación, que puido facer calquera, pero que non o fixo nada máis que nós, e as entidades ecologistas que presentaron o seu escrito. Entón, pois, igual que nós non nos equivocamos de inimigo, pediríalle que non se confundira de inimigo tampouco, máis nada. Sí, portavoz de Betanzos. Non nos confundimos de adversario. Xa lle dixen que desde Betanzos Novo
manifestábamos toda a nosa colaboración e o noso apoio para modificar o convenio en todo o que precise o BNG e o Partido Socialista para chegar a unha modificación do convenio e máis do proxecto que hai. Non nos equivocamos, por suposto que non. Para nós o ben común está por enriba das intereses partidarios. Portavoz popular. Por alusiones, porque creo que iba hacia, bueno, creo que iba de, a lo mejor hubo una diferencia en el tema de ciertos términos, pero creo que iba dirigido hacia mí, no hacia, no sé si iba hacia Betanzos, no, bueno, sí hubo con el tema del procedimiento que hablaba, del recurso. Es decir, no sé si entendí que iba contra Betanzos Novo o entendí que iba contra una intervención que había hecho yo con anterioridad. De todas formas, bueno, primero, y por alusiones también en su momento del portavoz socialista, que aquí lo tenía apuntado, pues se puso con un tono así un poco elevado, pues pedir disculpas por las exigencias que un grupo de la oposición le hace para pedir explicaciones. Fíjese, perdone porque pensé que estábamos en democracia y podíamos exigirlo, pero bueno, se puso con un tono elevado que vamos, que aquí parece que no podemos ni preguntar ni solicitar explicaciones. Creo que faltaría más, ¿no? Más mostrando su posicionamiento contrario en este asunto, ¿no? Gracias, señor alcalde. Señor. Punto siguiente. Punto sexto, moción do BNG relativa ao cobro da taxa pola utilización. Pides aos distintos grupos o que digo moitas veces, que sean breves, que vayan directamente ao grano. Siga, señor secretario.